Esta é a forraxe que hoxe pola mañá lle chegou a Rubén, propietario da gandeiría Petón na parroquia de Mato, no lugar da Carballeira. Tras unhas choivas tardías, tanto el como a todos os gandeiros da zona están a ver afectados pola escaseza de alimentos da propia colleita, sentíndose na obriga de mercar fora o sustento necesario para o seu gando. Rubén contanos como está a situación da súa explotación. Se caen chema de forraxe, mal, porque como non choveu, está o clima tan seco, a agua que vai agora tiña que vir fai un mes, entón tuvemos que comprar material fora, porque non había recursos alimenticios para dar de comer. Acabase a comida ou vendelas ou arregarse a comprar comida fora. E sale moi caro, non? 27 céntimos kilo. E come unha media de sobre 23-24 kilos vaca día. Entonces, teñen que dar moitísimo leite para que salga rentable isto. Está unha media de 31-32 litros con isto, pero claro, no precio que está o leite non é rentable tampouco moito tempo manter isto. Onte celebrouse pleno ordinario en Chantada, tratándose 12 puntos na orde do día. O que máis expectación espertaba era o do soldo do alcalde. Tratouse no punto número 5 e o resultado foi o seguinte: a favor o grupo de goberno INTA, en contra o grupo do PSOE e o do grupo nacionalista, e 2 abstencións do PP xa que un dos concelleiros non asistiu á sesión plenaria. O voceiro do PP explícanos o porqué da súa decisión. Non lle aprobamos por unha sencilla razón, e estuvémonos, para que a cuantía do sueldo sea ele o responsable dela. Non estamos demasiado de acordo que nesta época de crisis que sea tan grande o sueldo. Entonces a cuantía do sueldo ten que propoñer ele e nós deixámoslle que sea ele o responsable da cuantía que vai se poñer no sueldo. Nós o que vamos ser é responsables de estar aí detrás del para potenciar o comercio de Chantada, para que o home traballe, para potenciar o turismo, para que traballe, para encher ese polígono que tanta falta fai a Chantada. Teñas dedicación ou non e eres o alcalde dunha poboación, neste caso como Chantada, e estás adicado pola mañán, pola tarde e moitas veces, algunhas veces incluso pola noite, non? Entón, dedicarlle máis. Eu, as ganas, voulle poñer as mismas. Tuvera ou non tuvera salario, as ganas son as mismas, non? Pero, bueno, si cabe, queiras ou non, tes un aliciente. Porque, bueno, na legislatura anterior, nin membros, nin alcalde, nin teniente alcalde tiñan sueldo e nos baseamos en que, bueno, eran unhas nóminas altas, tanto o alcalde anterior como o tenente alcalde, pois temos uns soldos bons nos nosos respectivos traballos e entón, bueno, non estaba o Concello para asumir ese tipo de salarios, non? Por esa mesma razón foi o argumento que nós seguimos esgrimindo agora, non? O grupo de coidadores Chantadino Mellorando participou o pasado venres no terceiro encontro de coidadores celebrado na Coruña. Neste encontro participaron, ademais do Chantadino, o Grupo Música e Saúde da Asociación Afaco da Coruña e organizadores do encontro, e tamén o Grupo de Oleiros Descubrindo Emocións e Coidando Emocións. Este terceiro encontro tiña por título Aperta, Soidade e Ocio, que eran os títulos dos traballos presentados por cada participante. Y estuvimos pues un día que se pasó volando porque estábamos con gente que ya nos conocíamos, que todos hemos tenido el mismo problema y se hicieron pues charlas, cada uno aportó lo que llevaba y después se hizo talleres de pintura, de relajación, pues fue todo muy ameno. Onte tamén se reuniu a Corporación de Taboada nun pleno ordinario, aínda que se podería tratar de urxente xa que o punto número 5 era o destacado e o que máis presa tiña. Tratábase do crédito que pedía o Concello para pagar os seus provedores e que ascende a máis de 800.000 euros. A moción aprobouse cos votos a favor do Partido Popular, a abstención do PSOE e o voto en contra do Bloque Nacionalista Galego. Nós, pola carga financiera que timos, por exemplo, ya só podíamos haber ido a un préstamo do ICO, normal dos que había anterior, non? E son o interés hasta este momento eran inferiores, non? Que pasa? Que ao aprobalo eso, eu reconozco que o interés non se sabe exactamente se vai ser un 6, un 7 ou non o teñen claro. Home, son bastantes intereses porque vas a pagar ao final da operación como 200.000 euros ou unha cousa así, me parece que é o cálculo que comentábamos allá, non?
é un lastre bastante grande, pero bueno, é unha alternativa para tamén sacar e deixar o Concello saneado e a 10 anos, non? Quero dicir que é un margen no cal tamén te podes acometer varias reformas no cal che vai supoñer moito agobio para o Concello, non? Sempre cando se manteñan, pois, bueno, todos os recursos tal e como están, non? Primeiro levámonos unha sorpresa porque se ben no anterior pleno xa se tratara este asunto a cantidade da que se falaba era en torno aos 760.000 euros, atopámonos que neste pleno xa falamos dunha cantidade que ronda os 850.000 euros. A isto hai que engadirlle os intereses, estamos falando dun crédito a 10 anos con un interés que non se sabe aínda, ni siquiera se sabe con que banco se vai contratar, entonces, pero estáse falando dun interés en torno a un 5 ou un 7%. Entonces, desde o BNG o que nos parece un pouco seguir sangrando a xente, dicir que o goberno, en vez de asumir as súas responsabilidades xunto cos concellos, e se hasta agora houve mala xestión, pois que hai son responsables e que asuman responsabilidades tanto políticas como administrativas, e sin embargo aquí que se opta por cargar aos veciños con unha maior carga impositiva, que xa temos comentado que no caso do Concello de Taboada significa subir os impostos, según ten acordado o equipo de goberno. É unha situación que ven de atrás, é unha situación que se plantea como consecuencia de ineficaz gestión e administración do Concello. Por ese motivo, inda que seña algo que agora mesmo poda resultar necesario, consideramos que indebido, que é unha situación que ven generada por a propia mala gestión do equipo de goberno. Cuidado con teto, corto. Aí vai, corto outro nada. Baixo Paraugas, así foi a inauguración da 7ª Feira do Viño e as cereixas de Belesar. A cinta foi cortada por Pepe Paradela, un ilustre veciño do pobo, que se encargou de poñer o inicio de 2 días de festa. Logo leuse o pregón, a cargo do xornalista Alfonso Iré. E a pesares de que no momento de coller estas imaxes chovía cántaros, foron moitos os visitantes que se quixeron achegar até Belesar. A carpa estaba chea de xente probando os caldos. E pese a choiva, o bo humor non faltaba. Todo facía presaxar que a xente, aínda con mal tempo, se ia chegar ata Belesar durante a fin de semana. Moi ben, a verdade, aínda que o tempo non acompaña, pois estamos moi contentos porque, como vedes, a carpa está chea, o grande tamén están dando comidas, entonces estamos moi contentos. O Parador de Turismo de Monforte foi o escenario escollido para celebrar a comida que daba peche á 28ª edición da cata de viños da denominación de orixe Ribeira Sacra. No acto entregáronse os premios aos viños que os 13 catadores que conformaron o panel de cata consideraron os mellores. Na categoría de brancos presentáronse 13 viños. Houbo 3 premiados. No terceiro posto, Casa Moreiras de Adegas Casa Moreiras. No segundo, Viña Bella de Sat Virxe dos Remedios, e o primer premio foi para as glorias de Adegas Amedo. Falamos esta tarde en Televinto e con Lorena Gai, a responsable desta adega chantadina, e preguntámoslle que se sinte o ter o mellor branco da Ribeira Sacra. Bueno, pois un orgullo, como non, recibir un premio así, pois, é un orgullo. Que facedes en Adegas Amedo para ter o mellor branco? Pois traballar desde a viña. O meu pai, a labor que fai, a verdad que pois é unha labor moi dura, a traballar a viña dos nosos viñedos, dos nosos da Ribeira Sacra, e claro, pois a uva o di todo. O pasado venres deberían presentarse as contas da Asociación de Empresarios de Chantada, así como elixir nova directiva. Pero nada desto foi posible, xa que ningún empresario da vila acudiu á reunión. Sí, a asistencia foi totalmente nula porque non veo nadie, a excepción da directiva e 3 socios que estaban convocados para formar parte da mesa electoral, non? Entonces, o resto, pois, non sabemos se é que non tiñan interés en saber nada do que se contaba ali ou si dan por ben feito todo o que se está facendo, ao mellor un indicativo de que, non sei, de que che dan carta blanca para seguir traballando, aunque a nosa intención, como ben se sabía, era pasarlle o relevo a outra xente, non?